O mal estado das fiestras dos novos baños portátiles da praia de Vilaxoán provocaron un corte importante no brazo dunha nena de 14 anos. Mentres a rapaza estaba na praia, o cristal da fiestra caeu provocándolle un corte no brazo de 22 centímetros. Debía de haber alguén dentro usando os baños e debeu de querer abrir a ventana para airear ou algo. A nena estaba fora, que se estaba vestindo para marchar para a casa e desprenderse o cristal. Con consecuencia de un corte de 22 centímetros, co tendón ao aire e véndese o oso. O cristal caeu enriba dun compañeiro e máis dela provocándolle un golpe na cabeza e un importante corte. Non notei cando cortei o brazo, onde le vin o golpe na cara, que é onde me estaba preocupando porque decían que estaba sangrando e de repente vin o brazo e asusteime. O problema das fiestras que dan á praia xa está arranxado, pero aínda quedan outras dúas en cambiar. Ademais, os veciños denuncian a falta de socorristas na praia. A rápida intervención dunha enfermeira que se atopaba no areal evitou problemas maiores para Xulia. E nas primeira instancia, cando sucedeu o tema, se chamou o 061, non daban chegado, menos mal que é para agradecer unha enfermera que había aquí na playa, lle prestou os primeiros auxilios, lle preparou o brazo, e como non daba chegado a ambulancia, pois tuve que tomar a decisión de coller o coche e levarle ao Salnés, porque a día de hoxe non chegaba a ambulancia. Esta non é a única deficiencia que denuncian os veciños de Vilaxoán. Dende Esperta Vilaxoán tamén reclaman que se limpie a praia, se faga un aporte de area e se dote ao preguntoiro de persoal de emerxencias. Temos un edificio público construído con fondos públicos nunha zona que debería haber unha playa e ese edificio está abandonado e non temos un consultorio médico que se tuveramos un médico ali, tuveramos un centro de salud aí montado e tuveramos a xente que debería estar aquí atendendo aos bañistas dentro dese centro. Esta rapaza, cando se cortara o brazo, podía atendelo, se den pola mañá, pode atendelo ao médico que este atendendo aos pacientes. Outras das reclamacións veciñais teñen que ver coa falta de barreiras na praia canina e cos olores do novo paseo de Vítor Pita. A veciñanza pide ao Concello que os escoite antes de realizar calquera proxecto en Vilaxoán.